Unha neveira demasiado fría, un recipiente demasiado quente e outra misión pro equipo a forro de Naturgy. A neveira a 4 ou 5 graos é suficiente. Lavabaixalas mellor en modo eco. E o equipo a forro. Listo! Axúdache a forrar, sexa cal sexa a túa enerxética. Atopa unhas redes sociais de Naturgy.